Escoitas Tecendo Redes, un programa especial de Radio Fene dende Camouco. Hoxe temos aquí en Tecendo Redes a Elga Figueiras e Antía Orjales, que son dúas mozas cun proxecto que fixeron realidade. Detrás do lema, todas as prendas poden ter unha segunda vida, é así, verdad? Esta é a súa empresa, detrás dese lema, a súa empresa de reciclaxe de roupa para darlle outra oportunidade. Falamos con elas de Longa Vida, é o seu proxecto. Bos días. Bos días. Bueno, ao parecer, primeiro foi, creo que nun mercadiño, pero despois, cando tuvo impulso grande de verdade, foi durante a pandemia, creo. Sí, nos somos mega fans da segunda man, do reciclaxe, entón, viaxando e demais, ves que o tema da roupa da segunda man, o reciclaxe, o reaproveitamento de recursos, está moito máis, bueno, levan máis a cabo e máis proxectos. Entón, esa idea estaba na cabeza, pero xurdiu o tema do mercadiño este na Praza Bella, en Ferrol, e levamos todo o que tes na casa, non só roupa, tes xogos de mesa que non utilizas, todo. Entón, fixemos e a familia tamén aportou, pois mira, teño estas prendas que non utilizo, non sei que, e levamos de todo. O mercadiño foi un éxito, ali xuntouse un mogollón de xente, e despois levamos todos os restos para a casa. Xa na casa, bueno, non xa facíamos cousiñas así para nós. E con toda a roupa na casa dixemos, e agora, aquí que facemos con isto, claro. Empezamos a facer o mesmo que facíamos para nós, pois se arraixas unha camisa e lle pos unha tal, con esas prendas. Empezas a facer, empezas a mandar aos colegas a foto, en plan, mira que guai, mira que estamos facendo, en plan, oh, que guai, e se subimos a Instagram, facemos un Instagram e subimos o que imos facendo e tal, faz así sen moita pretensión, a xente lle encantou, porque tampouco sabes como vai a coller a xente o tema de... Claro, pero supoño iso, que as redes sociais axudaron moitísimo tamén a poder publicitar esas prendas que vos confeccionades. Porque esas roupas que conseguides de segunda man, bueno, dis que familiares tamén vos aportan, non? Supoño tamén hai doazóns, como funciona? Sí, eso, bueno, non rescatamos, porque non somos sultanas de mercadillo total, en plan de RMX e demais, encántanos, entón rescatamos de segunda man, tamén prendas de, bueno, imos mercándonos cousas nosas que xa non utilizamos, xente que, bueno, familiares que, mira, teño isto, non sempre dicimos que todo que vai a ser residuo nos interesa. Se tes unha prenda e sabes de alguén que lle pode dar vida, que lle dé vida a prenda. Se é algo que ten un roto e xa non o vas poñer así, pois aproveitas a outra carreira do pantalón ou o que sexa. Todo que vai a ser residuo, para nos... Tedes, supoño, non sei, algún método para discriminar o que pode ter unha segunda vida, porque claro, non todos os pantalóns están en condicións de ter unha longa vida, non? Bueno, sempre hai un cachillo, sempre hai un cachillo. Sempre hai algo que se pode decir, non? Con chaveiro, ainda que sexa, non? Exacto, sempre hai un... Se o trocillo é pequeno, algo máis pequeno, pero sempre hai algo, o bolsillo, ou sempre hai algo, o botón, sempre hai algo que aproveitar. Por exemplo, un pantalón ou unha saia pode acabar convertíndose noutra prenda, entendo? Sí, sí. Podemos facer combinacións sin límite, é dicir, a veces tiramos todo no chan, decimos, que facemos con todo isto, non? Con esta perna, con este... son ideas, eu creo que a acollida é moi boa. Sí, sí, sale para, pois este color vaquero, este trozo, ai non dá, pero si lle faz esta metade desta outra tela, xa dá para facer un bolso, para tal, eso vai xurdindo. Vamos, que hai un traballo creativo enorme detrás de Longa Vida. Moito. Moitas tardes coas telas e as prendas tiradas no chan e volvemos locas, pero a verdade é que é moi divertido. Ademais de roupa, máis produtos, non? Decimos que hai un produto máis, non só roupa. Sí, de que facemos. Sí. Pues sobre todo complementos de momento, pero que o tema é que é o que vai chegando á cabeza, sabes?
A xente propón un montón de cousas. A xente está todo o día participando, escribindo. A nos gustanos moito a idea de comunidade e eso vai crecendo, non? A xente te escribe ese facedes tal, teño isto e tal, e eu creo que a idea vai aumentando. Vamos, que sí que é certo que todo o que decíamos ao principio, que a pandemia valeu para cousas positivas. Sí, claro, bueno, para verte encerrado na casa e igual ideas que tes ali na cabeza de dicir, pues veña, que hai tempo. E logo, precisamente, todo este traballo que facedes, o facedes tedes un taller, o facedes na casa, como facedes? Na casa. A casa convertiuse nun taller. Mudamos agora de casa, vivíamos nunha moi pequeniña, estábamos ali no salón, as telas empezaban a comerse a casa, porque ao final é moito curro de lavar, de todo, e agora mudamos, e dúas habitacións, empezou por ser unha, e agora dúas habitacións están dedicadas, unha a taller e a outra a guardar as prendas, as telas e demais. Bueno, eu non sei se levo algo solto por aquí, pero me parece que levo pouco, algo tenéis na carteira, vamos a falar de prezos. Como nos sale esto? A ver, queremos saber prezos. Sí, a idea do principio era como o tema da sostenibilidade, ás veces, hai a moda sostible que, pois, bueno, hai que valorar tamén como a produción e demais, que sempre é máis cara. A idea era ter algo asequible, que todo o mundo poder, porque a veces queres e non podes chegar. O tema é que sexa asequible. Intentamos valorar o que mercamos, todo o que mercamos sempre en comercio de proximidade. Valoramos aí o tema do comercio local, entón valorar o que gastamos, o que invertimos en tempo, porque depende da peza. A veces é unha tela moi fácil de aproveitar e outras veces hai que descoser, hai que lavar todo e demais. O tempo tamén hai que pagalo, está claro. Exacto. O proceso é máis longo, non? É o que di ela, non é o mesmo ter 10 metros de tela e facer coa mesma tela, que xa lle pillas o punto, non? E vas facendo coa mesma tela o mesmo, que coller un pantalón, lavalo, cortar a perna, tal, é moito máis complexo, pero, bueno. Intentamos aí facer unha media para que saíamos todos gañando. Obviamente hai que cubrir costes e despois tamén gañar de algo, exacto, como sempre, como calquera sitio. Antes comentábamos o ben que vos ven a negocios como voso, as redes sociais. Tedes noticia de cal foi, por exemplo, o sitio máis lonxano ao que mandaxedes unha prenda? Bueno, agora a Londres imos enviar aí, pregunta unha chica, xa miramos, según va preguntando, miramos. La verdad que é xente de toda España. Londres o máis lonxe, pero é unha chica de Sevilla, tampouco. Bueno, pero non está mal. Claro, porque vos, antes desta profesión, digamos, vos dedicabades a outras cousas, supoño. Sí, claro. Non sei se tedes en mente agora como proxecto, pois, dedicarse a isto, si que xa, veña, vamos a apostar por isto, ou se a mellor, pois, contades con que a mellor, non sei, cando as cousas cambien un pouco, a mellor a situación da crise de coronavirus, pois, que a mellor, pois, volver a esas profesións, ou non sei, que tedes así en mente. Isto vai avanzando, nós temos a idea de que avance o proxecto nos vai dicindo por onde ir. A idea sí que cando isto se estabilice un pouco, temos un mogollón de ideas na cabeza, poder ir sacándoas, ir dándolles forma, ir facendo realidades, e aí sí que, claro, canto máis proxecto, máis dedicación, entón implicarnos as dúas tamén máis económicamente mellor, entón, bueno, esa é a idea, que vaya dicindo o proxecto por onde ir. Bueno, pois estamos en directo desde a tenencia, desde Redes. Redes é un pobo que é inspirador. Inspirou a series de televisión, o Padre Casares, inspirou mesmo a Almodóvar, que veu aquí a gravar a súa película Julieta, por exemplo. Supoño que a vos tamén vos terá que inspirar algo para quitar alguna prenda que teña algo que ver con este pobo. Inspira longa vida tamén. A ver, que inspira para longa vida? Bueno, xa viñemos a facer fotos aquí a artista, xa lle inspiraron os rincóns e xa fixemos algunha foto. Xa temos aí ideas, xa consultamos algunha xente, algún material que nos inspira por aquí. Porque aquí hai que fai as fotos, non? Para despois... Sí, intento. Para despois plasmaron nos traballos, digamos. É moi importante tamén o tema da fotografía, porque é algo inconsciente, pero sí que procuramos sacar as imaxes do que creamos,
resaltando un pouco a cidade, os fogos que nos rodean, porque moitas veces non os valoramos, é certo que temos rincóns espectaculares, lugares espectaculares, para dar a coñecer, e creo que eso forma parte de longa vida tamén. Entonces eso é importante resaltarlo porque leva tempo tamén e porque é importante para a xente, para sentir pois iso, que o lugar no que está é bonito e ten moito que dar. Ela ten aquí unha visión especial, collemos a cámara e miramos o mesmo rincón, saco unha foto e saca ela e plan, vale, non sei por onde miraches, pero esa. Bueno, xa para rematar, ahora xente que si hai alguén que non vos coñece, que eu xa sei que vos coñece moita xente, pero se hai algún despistado que ainda non vos coñece, pues mira, pues quero saber máis do que fan estas rapazas, quero donde poden contactar con vos, ou redes sociais, ou sei, como poden facer para... Pois de momento redes sociais, Facebook, Instagram e Facebook. A verdade é que Instagram móvese máis neste aspecto porque a xente está acostumbrada a entrar e mirar e mercar a través do Instagram, pero nas redes sociais temos un correo, pero non hai moito por aí. Por as redes sociais, un directo, un mensaje e aí estamos. Bueno, pois nós, desde aquí hoxe, desde Tecendo Redes, desexamos longa vida a longa vida. Que sexan moitos éxitos, que podamos falar dentro de un ano, 2 anos, e saber que xa atendedes incluso ademais de Londres, pois en Estados Unidos, en todo o mundo. Antía Orjales e Elga Figueiras, moitísimas gracias por estar con nós. Grazas a vos. Escoitas Tecendo Redes, un programa especial de Radio Fene dende Camouco.